Na era digital, o uso de pantallas e dispositivos móviles forma parte do noso día a día no traballo. Pero, coñeces os riscos para a túa saúde? Seguridade e saúde no traballo. O uso de dispositivos electrónicos. O uso prolongado de pantallas pode provocar tres grandes tipos de doenzas. Fatiga visual. Ollos secos, proído, visión borrosa, dores de cabeza ou mesmo mareos. Todo iso pode deberse ao esforzo visual continuado ante unha pantalla. Trastornos musculoesqueléticos. Posturas forzadas e repetitivas co rato. Teclado ou móvil poden xerar dores en pescozo, ombreiros, costas, pulsos e dedos. A longo prazo, poden aparecer patoloxías como a cervicalxa, a epicondilite ou a síndrome do túnel carpiano. Tecnoestrés ou fatiga mental. A presión por responder rápido, o exceso de información e a multitarefa poden saturarnos mentalmente e provocar ansiedade, insomnio ou problemas de concentración. Como previr estes riscos? Aquí van algúns consellos. Organiza o espazo de traballo. Pantalla a unha distancia mínima de 40 cm, boa iluminación e postura cómoda. Fai pausas frecuentes, cada 20 ou 30 minutos, afasta a vista da pantalla e estira o corpo. Evita usar o móvil para tarefas longas. Se podes, usa dispositivos con pantalla grande. Pestanexa a miúdo e hidrata os ollos. Apaga os dispositivos 2 horas antes de dormir. Desconecta fora do horario laboral. A saúde tamén necesita descanso. Lembra, coidar a túa saúde é tan importante como cumprir co traballo. A digitalización non debe pasar por riba do teu benestar. Na era digital, protexe a túa saúde dentro e fora do traballo.